A nova traxedia, que dende fai tres días asalta de novo o Concello de Boiré e Ribeira, activou unha vez máis o operativo de búsqueda que dende as 8 da mañá traballa na zona de Couso coa esperanza de atopar o corpo do pescador boirense desaparecido pasado domingo. O equipo de busca esta vez está formado por integrantes de Protección Civil de Boiro e Ribeira, Policía Local e Nacional, Cruz Vermella e Salvamento Marítimo Sargadelos e Regulus. O helicóptero tamén está a traballar, pero en zonas máis alonxadas da costa. Continuamos como os días anteriores, peinando a costa da mesma maneira, dividíndonos Protección Civil de Boiro e Ribeira, Policía Local e Nacional tamén andan pola zona, e nada, estamos palmeando a costa todo o terreno que podemos, cada vez collendo un radio máis amplio, dende aquí ata Guiño e dende aquí ata Corrubedo. Pola súa banda, o equipo de buceo non se puido sumerxir hoxe debido ao mal tempo. As condicións do mar non permiten traballar con facilidade, e por isto que os barcos de arrastre de Ribeira tampouco saíron hoxe ao mar. Polo de agora, dende Protección Civil informan que agardarán uns días en volver a baixar. Espérase que para este xoves as condicións meteorolóxicas melloren. Sendo así, os buzos volverían a inspeccionar as profundidades de Couso. Hoxe non, tal e como viron onte como estaba os fondos e os baixos desta zona, tomaron a decisión que en este caso é a correcta de non baixar, máis que nada por prevención e por evitar que podan pasar outras desgracias. Aquí que manda é o tempo. Eles, nós damos fiabilidade ao 100%, sabemos que sempre que podan van a traballar, sabemos que hoxe non podían, entonces hoxe non o van a facer. Van a esperar a estes días a ver como van pasando, o xoves creo que daban algo de melloría, pero non nos fiamos. Mañá miramos como está o tempo, e o xoves miramos como está o tempo. Eles, eso, según o tempo o permita, pois meteránse ou non. Tal e como comenta o presidente de Protección Civil de Ribeira, no día de hoxe ampliaron o radio de busca. Están a inspeccionar a zona de Couso a Tiaguiño por un lado e Corrubedo polo outro. A zona de Sálvora tamén está ser rastreada dende o domingo. Sí, por suposto, a familia, si non é un e outro, pero a familia de momento está aquí continuamente. Si igual non están ahora mismo aquí, pero están cerca, a familia sempre intentan estar o máis preto posible a nós para que traslademos toda a información que teñamos. As pertenzas encontradas situábanse preto da rocha onde estaba o pescador. Até o de agora non se soubo nada máis. Familiares e amigos están a acudir constantemente á zona dende fai tres días, pero de momento non hai rastro de Juan Tarela.